Moi boas, benvidas e benvidos a este encontro, a esta charla, que será unha das primeiras coas que festexemos os 25 anos de Acotenol. E hoxe facémolo xusto desde o berce, xusto dende eses primeiros pasos, con tres persoas que teñen moito que dicir e moito que contarnos de como foron esas orixes. Temos connosco a Soco García Conde, técnica de normalización lingüística do Concello de Santiago, primeira presidenta de Acotenol e socia fundadora, a Marta Souto, técnica de normalización lingüística do Concello de Vigo e tamén socia fundadora, e finalmente a Daniel Romero Rodríguez, xestor cultural, dinamizador cultural, tamén técnico de normalización lingüística e que tamén terá moito que nos contar. Imos a eses primeiros pasos, imos a eses primeiros momentos. Creo que un deses primeiros andares, do que sería a Acotenol, e logo podemos falar dos objetivos, empezou a andar en Vigo, naquelas xornadas de dinamización lingüística do ano 96, e ali estaba Marta. A ver que nos conta Marta sobre iso. Hola, moi boas. Efectivamente, bueno, empecé no Concello no ano 92, estaba Soco, xa tamén por Santiago, eu creo que empezamos las dúas máis menos. É un poquinho que víamos e que podíamos saber colocar o pronome átono, pero non tiñamos moito, eu digo, dende a miña perspectiva, moito coñecemento para incidir, traballar na sociedade. Comezamos, xa os primeiros contactos entre os distintos concellos, que daquela éramos dous, tres, que tiñamos servizos de normalización. Eu en Vigo, xunto con Xosé María Pin, que daquela estaba levando a área de normalización da universidade, pois vimos a necesidade de organizar unhas xornadas para traballar precisamente en lingua, en normalización e en dinamización. E así xurdiron esas xornadas na que, bueno, pois estábamos efectivamente as pouquiñas, e digo sobre todo pouquiñas técnicas, porque éramos case que todo mulleres. Eu creo que estaba Rafa Villar na CIGA e pouquiño máis. E que consideramos organizar esas xornadas. Eu creo que un pouco a estrela invitada era o Consorci por la Normalización, a Xunta e Toni Matés, e aí eu creo que nos abriron o remate da súa intervención, que nos abriron os ollos, para min, polo menos, particularmente, esa foi o inicio desa necesidade de aquí temos que traballar, aquí temos que formarnos, aquí temos moito camiño que andar e debemos camiñar e debemos traballar xuntamente. Non temos, carecemos, eu polo menos a digo, dende a miña perspectiva, carecíamos dese coñecemento para traballar en dinamización, en normalización, e polo tanto, bueno, pues víamos esa necesidade de todos a unha, o que tiñamos compartilo e facernos forte para poder avanzar na nosa formación, porque non había ni dende a universidade e moito menos dende política lingüística. Muy ben, Soco, como empezou esa primeira engranaxe, eses primeiros movimentos, aparte dese encontro inicial en Vigo, como botou a andar a Acotenol? Hola, antes de nada. Sí, pois eu creo que botou a andar precisamente en Vigo con un cambio de perspectiva. Até ese momento era un pouco que estaba contando Marta, ¿no? Non tiñamos nin a formación necesaria, nin as canles de contacto entre nós, nin ningún tipo de estrutura formal ou informal que nos permitise intercambiar opinións, coñecemento, experiencia, etc. O que facíamos até ese momento era un pouco lamentarnos, queixarnos do que non había, non? Creo que esas xornadas de Vigo foron un cambio de paradigma. Deixamos de chorar e empezamos a facer. Se non temos que en tire por nós, tiramos nós. Había xente que estábamos con ganas de facer cousas e empezámonos a un pouco a intercambiar, a falar entre nós, non? E fomos a fonte da sabiduría. Fomos a Daniel, e Daniel púxonos, a raíz daquela iluminación con Sorci en Vigo, propúxonos facer unha viaxe de coñecemento, non? Ir de Cataluña e coñecer que era o que se estaba facendo allí e como, e organizounola, non só non lo propuxo, organizounola, e a verdade que foi unha experiencia que eu creo que todas as que fomos lembraremos toda a vida, non? Tivemos uns días intensísimos de contacto con todos os organismos principais que estaban ali intervindo na política lingüística, con moitísima información por a súa parte, moitísima colaboración, e viñamos para aquí cargadísimas de papéis, de libros, de folletos, de referencias. Daquela non había ainda Google, e traíamolo todo en papel. E ese foi o principio.
Muy ben, Daniel, por alusións. Ui, por alusións. Nótase que me queren ben e que me lo han en demasía. A ver, eu empecé a traballar en primeiro, teño problemas para colocar os pronomes porque son de Ferrol, neofalante e, en fin, pues, que vos quero contar. Entón, eso xa de entrada. Pero, a ver, empecé a traballar en temas de normalización lingüística no ano 1974 no Concello. E unha das primeiras cousas que fixemos naquela entón, pois, ir a Fonte. E naquele momento a Fonte era a Cataluña. Un pouco fixen esa experiencia iniciática que logo fixo a Cotenol. Era Miquel Estruel e Trueta o cap da normalización e realmente foi un pouco que nos abriu os ollos e que nos empezou a orientar por onde podíamos ir. Bueno, tenía un tempo traballando no Concello, compaxinando, pues, traballando en temas de normalización. Sempre tivemos moi claro, polo menos unha experiencia que nos veu de estar en Barcelona, que tínhamos vincular lingua con modernidade. E quizáis, pois, por exemplo, o tema do nacemento do Servicio de Normalización en FENE vai asociado ao nacemento da Radio FENE. Nace Radio FENE nace como iniciativa, como a primeira iniciativa ao Servicio de Normalización Lingüística. E iso foi así unha constante que, polo menos, a min influíme moito esa estada en Cataluña. Por distintas razóns, me empecé a involucrar no mundo da empresa privada, a traballar nunha empresa que se dedicou a ser unha empresa pioneira en canto a iniciativas relacionadas co tema da investigación lingüística, tanto a edición de produtos, e naquele momento, cando eran as jornadas de Vigo, estaba inmerso no lanzamento de Vieiros, no lanzamento dun portal que era Galego Orque, un dos seus proxectos estrela, que precisamente se presentou nas jornadas de Vigo, era o que chamábamos a REN. A René pretendía organizar ou darlle algún soporte aos técnicos de normalización para que, conectándose con aquelas redes tan primitivas cando eran, entre comillas, os inicios de internet para poder compartir experiencias, ter como especie de centro de recursos virtual. Quizá iso venía un pouco tamén movido pola experiencia que eu sempre que traballei a cabalo entre a lingua e a xestión cultural, pola experiencia que, pues, adquirira no seu do colectivo Land Rover, un pouco, cando intentamos dignificar o que era a profesión de xestión cultural. E vin que iso era dependente extrapolable ao tema lingüístico da lingua dos servicios de normalización e que, ademais, se xuntaba unha selección maravillosa. Marta, Soco, Rafa, Isa, Singala, se xuntaba unha selección bea, bueno, perdón se me esqueceu de alguén, se xuntaba unha selección ávida de coñecemento, ávida de experimentar, voluntariosa, formada, que as tiña absolutamente todo. E entón, pois, dentro do que puide, pois, bueno, pois, para o que puiden, aí estiven. Moi ben, falabades desa viaxe a Barcelona, de visita na Dirección Xeral de Política Lingüística da Generalitat, e imos ao regreso. Cando volvedes, que sentade las bases, houve algún contacto coa Secretaría Xeral de Política Lingüística, é dicir, coa Xunta de Galicia? Aquí houve algún contacto ou xa non, directamente optastes por arrancar vosos e dicir, veña, imosos, veña, Soco. Pídeche a palabra. Non só fomos á Dirección Xeral, fomos ao consorcio, á organización sindicais, ao Centro de Estudios, a universidades, varias universidades, etc. Daniel, como inspirador, non hai mellor, e non o fixo daquela, seguiu no facendo. Bueno, conste que tamén hai que agradecer a quen estaba naquela, que a Gabriel Planellas. A Gabriel Planellas. Efectivamente. A Gabriel Planellas, un magnífico poeta e unha persoa entrañable. Encantador. A volta, pois, en realidade xa antes, porque cando planificamos esa viaxe, escribimoslle a Secretaría, a Dirección Xeral daquela, ou a Secretaría Xeral, pero daquela era a Dirección Xeral de Política Lingüística, para dicirlle, estamos aquí, non nos chamades nunca, ni nos, bueno, non nos falades para nada, que saibades que imos ir alá, se queredes vir, ou, bueno, que vos traíamos algo, ou que sexa, avisade. Non houve contestación, e despois, a volta, efectivamente, tamén pedíramos unha reunión con Política Lingüística que nunca se chegou a producir. Non houve ningún contacto ni ningún interese. E empezamos inmediatamente, porque en realidade as xornadas de Vigo, que antes desta esta data xa un pouquinho trabucada, foron no 95, marzo do 95. Antes dun ano, tiñamos xa constituída a organización, a Cotenol, é dicir que fomos a finais de verán,
Pois chegamos, escribimos a política lingüística, puxámonos a escribir uns estatutos, a chamar xente para unha asamblea e montamos a organización en menos dun ano. Moi ben, pois imos a esa asamblea. Erades moitas, poucas, foi unha chamada frutífera na que todo o mundo contestou, houve que ir arrancando a xente da casa. Custou mover esa asamblea? Vamos a ver, eu o que recordo é que éramos os que estábamos, non moito máis, daquela non é que fóramos moitos, pero eu creo que un pouquiño recollendo esas palabras, e grazas, Daniel, tiñamos moitas ganas de traballar, tiñamos moitas ganas, sobre todo, de sentirnos unha. É dicir, e recordo, despois de vir de cargadas de libros, de apuntamentos, de ideas, de cousas, facer copias, encadernar libros e dicir, veña, mando para Santiago, mando para Ferrol, e dicir, non tiñamos nada para un servizo, tiñamos o que tiñamos para todas, para todos os servizos. Era ese xeito de compartir, de traballar en conxunto, o que sempre nos motivaba. E eu o que si recordo era, bueno, que a primeira xuntanza, eu vou remontar a unha xuntanza na Casa da Cultura Galega, que éramos sete, e éramos sete, ademais os sete primeiros que dicíamos, bueno, cada un abogal, e iso me dicíamos o A aberto, o E pechado e tal, éramos sete os que empezamos a tirar e os que organizamos esa asamblea, que eu, vamos a ver, vou permitirme así un pouco de eu recordarei ese remate da exposición da Xunta e de Toni. E que, así como remataron, Soco e eu nos levantamos e nos pusemos ao lado e dixemos, queremos saber máis. E aí empezamos a traballar conxuntamente e eu, para min, eu sou moi botada para diante, podía chamarme, e dicía, hai que chamar a non sei que, eu chamaba, a quen fose falta. Pero a reflexiva era Soco, era a que tiña a cabeza estruturada, eu abría as portas, estábamos moi comprenetrados dados ali, porque cada quen sabía ata onde podía chegar e o que podíamos facer, non? Entón, esa cabeza, e o vedes, esa cabeza sentada, rigurosa e tal, eu deixo a resposta máis para Soco, pero eu non sei se anticipándome ou non, é unha cousa que quero poñer en valor e que tamén está no tema Daniel, é aquela campaña que fixemos conxuntamente por vez primeira dende Ferrol ata Vigo, pasando por Santiago, pasando por Pontevedra, que era ciberlingua. Para min foi esa unión de novas tecnoloxías, de modernidade, de lingua, de chegar a alumnado, de chegar a pais e nais, de chegar ao profesorado. Eso volve outra vez, para min, a ser ese motivo de orgullo de ter contribuído un pouquiño a sabermos que, como non traballemos conxuntamente e en rede, non avanzaríamos. E volvendo da asemblea, Soco, cedo xa a palabra, porque son máis dispersa. Non había moita xente. De feito, tampouco foi frustrante, porque había máis xente da que despois realmente se meteu na organización e seguiu traballando. Algo de expectativa xerouse e houve, nese momento, participación de xente pues, que viña de servizos máis lingüísticos, menos de dinamización. E eu creo que a filosofía un pouco que se empezou a construir colectivamente na liña que lo que acaba de decir Marta, non? É o que dixo Daniel, de asociar lingua e modernidade, pasar de estar tan absolutamente preocupados da colocación do pronome átono e preocuparnos tamén da parte social e de que o que fixéramos fose útil, máis alá incluso da propia lingua, que respondese a necesidades que nese momento estaban dando noutros campos. O caso de ciberlingua creo que é clave. Todo o mundo estaba moi fora da rede e a rede estaba empezando a montarse. E ciberlingua supuxo unha das primeiras iniciativas de formación. Creou o primeiro manual para manexarse en internet en galego, grazas á autoría de Daniel. E outras iniciativas similares eran unha maneira de traballar que non a todo mundo lle resultaba cómoda ou lle resultaba a caída o tipo de formación da que viñamos e o tipo de traballo que se viña facendo. Entón, houve xente que, houve servizos que en realidade nunca, o mellor seguen sendo socios ou socias, non o sei, non teño a lista na cabeza, pero non é a súa maneira de traballar.
E houve outros servizos que sí, que seguimos enganchados, e esa filosofía foi medrando. Formarnos, seguirnos formando sempre, seguir furando que hai na disciplina de non sei que nos pode ser útil para o traballo de normalización. Poñer en marcha proxectos colectivos dentro da Cotenol e fora da Cotenol entre os servizos. Achegar cada quen o que fai mellor. Non? O que dicía Marta. Marta é boísima para xerar rede, relacións, falar ca xente, tú é inconsciente. Buscar, chamar por teléfono a quen sexa e petar na porta que sexa. Outras somos máis retraídas, eso non o facemos. Outras ou outros teñen moi boas ideas de para como levantar unha campaña ou un proxecto nun campo concreto. Se traballamos colectivamente, pois esas chegas son proxectos moitísimo máis grandes. E dai saiu, por exemplo, pois a proposta que na súa estrutura pois copiaba moito do modelo do consorcio, de que aquí se crease unha estrutura que nos aglutinase a todos e nos permitise traballar conxuntamente, desde cada quen o servizo onde estivese, o concello ou a entidade onde estivese, que aínda está por crear. E ia vos preguntar, onde está? Non está. Seguimos traballando colectivamente. Seguimos traballando nello, e outro. Pero esa entidade pública que aglutinase os servizos, que era a proposta do Consorcio para a Normalización, nunca se chegou a crear. E o que máis recentemente sí que está nacendo ou está empezando a andar, pois é unha asociación de concellos pola normalización, pola lingua, pero que non é exactamente o modelo que a Cotenol propuxo no seu día, non? Que nunca se creou. Bueno, nótase que Soco foi primeira presidenta porque eu teño aquí anotadiños os 4 obxectivos da Cotenol e acaba de mallalos agora mesmo, non? Que son a defensa dos dereitos lexítimos dos traballadores e a dignificación do traballo dos traballadores de normalización lingüística, promover a formación continua, promover o uso e o prestixio da lingua en todos os eidos e un no que quero meter e aludo directamente a Daniel, que elaborar propostas para facer máis efectivo o traballo en rede, o que falaba agora Soco, de ir por diante, eso, o que falaba desde ciberlingua. Como foi ese momento de decirlle a un lingüista, porque ao final son moitos dos traballadores e traballadoras son filólogos e filólogas, decirte, isto é internet, como lle tiramos partido a isto? Como foi ese momento, Daniel? Moi irreverente. non con esta xente, moi irreverente. A ver, eu creo que Soco, citaros ciberlingua, eu creo que houve un referente importante no cambio de relación entre lingua e na forma de enfocar as campañas de dinamización lingüística. Acordo, foi a campaña en galego de Piqueires, que se desenvolveu, que foi unha campaña que tuvo os seus aspectos incluso conflictivos, que se desenvolveu na Universidade de Santiago de Compostela. Por que digo que en galego que te queres foi unha campaña diferente? Porque eu creo que por primeira vez, e o que reflexionábamos nas xornadas de Vigo, desde o mundo, non directamente relacionado coa lingua, senón desde o mundo da comunicación, se empezaba a plantear ou comunicamos, ou transmitimos, ou somos a vanguarda, ou estamos na modernidade, ou isto non avanza. Creo que iso foi, en certa forma, un referente que abriu o camiño en galego Vigo, Vigo en galego Vigo vai, en Ferrol en galego chegarás moi longe, é dicir, é un cambio que, ademais, incluso exportable a Valencia, porque esas campañas se exportámoslas en Valencia, fixemos dúas campañas tamén nas universidades valencianas. Creo que iso foi un cambio de importante de paradigma. Por outro lado, creo que foi un cambio importante de paradigma o feito de que Vieiros e Galego, por primeira vez, empezou a traballar o galego entra prácticamente en paralelo á introducción da rede. E entra, pois, por iniciativa de uns pirados, un señor que estuvera no Quebec no 90 e pico, bueno, outro amigo, que empezáramos coas axendas, e eu a sensación que tiña a cabalo entre a empresa e o traballo público, a sensación que tiña que iba cunha maleta que trouxera de Canadá, que parece esa dos dentistas das películas do leste, levaba un ordenador, un cable inmenso para engancharme a línea telefónica porque quedaba no quinto coño en relación co ordenador, cun modem que daquela, pois, a mellor transmitía 14K. E claro, entón, tentar explicar que iso iba a ser o futuro, que iba a ser a xente en xeral xera complicado. E a xente da lingua dice, vete, onde vas? Falame do relativo,
perdona, Isa, fálame de, fálame de definitivo conxugal, tal. Que pasa? Que eso era un ámbito, pero creo que había outro ámbito, que era esta xente, a xente que conformou a Cotinol, que era ouro moído. Xente con moitas ganas de aprender, moi disposta, pousada. Marta, podes colgar o teléfono e mover rumba con Santiago. Soco é a racionalidade, a reflexión, o contrapeso. Esa, Isa es, era a secretaria perfecta e a novo modelo de organización. É dicir, se xo vea, é a alcaldesa, é dicir, a señora que nos... Entón, se xuntou e que se deron dúas confluencias. Unha banda, nos éramos locos, que tiñamos ideas e que intentaban expandilas e que encontraron un terreo fértil. Encontraron unha serie de persoas formadas, con capacidade, con moitísimas ganas e que nos abriron o camiño. E claro, aí nacen proxectos como Ciberlingua e que iso que foi o Sermolo. Pois foi o Sermolo do que de todo, de formación, de traballo en rede. Es que sin todo eso non faríamos o Sidapeco, de youtubeiros. Pero se xuntaron, pois, eso foi, como diría a ministra, unha conxunción astral. Pois desa conxunción astral, desa tormenta perfecta. Marta, que é o que está o primeiro das accións dos primeiros momentos? Que é o que crees que foron máis importantes? Vamos, recuamos atrás e pensamos, unha vez xa botada a andar a Cotenol, as primeiras accións. Cales son para ti as máis? Para mí a formación. Para min todo o que foi contactar con outros compañeiros tanto de Galicia como de Cataluña, Euskadi tamén, pero bueno, para formarnos, para ver toda esa, un pouco eso, non si podíamos saber de lingua, pero carecíamos básicamente de todo o que se necesita para traballar dende un servizo de normalización, un servizo lingüístico. Para min o feito da formación, de toda esa grande gama de aspectos que fomos tratando, que fomos facendo. Eu, para min foi eso, xunto con a mellor tamén a creación do centro de documentación, pero eu si teño que escoller, aínda que sin gala sempre nos recorda que por que escoller, hai que quedarse sempre con todo, para min a formación. E un inciso, eu recordo, e Soco, recordarás cando fomos a Barcelona a un encontro mundial de normalización, alá nos vamos, e cando íbamos falar, dime Soco, pero Marta, que facemos aquí? Ti cala e fala. E que estaba xente que dicía, pero mira, que estes os estudamos, nos digo, bueno, pues habrá que se nos escoiten a nós, que non temos moito que dicir. E que había que ser así, había que romper coas nosas fronteiras. Nos con Ciberlingua famos aos encontros da Unión Europea. E dicir que alá nos marchábamos, a onde fixese falta, porque queríamos que o galego estivese presente en todos os foros nos que houvese moito que dicir, debater e incluso repartir, porque repartir tamén se repartían posibilidades e cartos. Entón, eso foi un pouco esa unión, ese saber que tes detrás a outras compañeiras, a outros compañeiros, a esa cabeza pensante que lle vai dar xeito e forma. Eso levábate a saber que non eras tía que, ou fulanito ou outro o que ia falar ou que ia estar, senón que íamos ser todos. Estábamos ali as traballadoras e os traballadores de normalización lingüística. Para min, como acción, volvo a incidir nesa formación e, sobre todo, nese traballo en equipo que para min é fundamental. Marta, notase que de Vigo, notase a fouteza celta, que non sempre defende moito, pero agora vou pedir a Soco que non escolla, que engada algunha acción máis, porque xa sei que eso de escoller non vos gusta. Eu aclaro, iso que dicía Marta de que se repartía diñeiro non era exactamente así como sou, Non, pero direiche que en Finlandia, cando estábamos en un congreso, estaban para repartir e como os de política lingüística foron a primeira hora despois da inauguración e do café, foron a algo que non sabemos ao que, porque volveron tres días despois para a CEA de despedida e ali a Unión Europea estaba repartindo para Euskadi, para Cataluña fondos, e sei que nos chamaron a Conche a mí dicindo, oi, es que son desas únicas galegas, dicíamos, si é para os concellos, perfecto. Pero ali tamén, eses foros, sí que había propostas e consonte con esas propostas temas de cartos. Pero eran, claro, ámbitos de política lingüística da Secretaría
que foron a inaugurar algo e regresaron 3 días despois de inauguración. Fecho aparellase. Eu engado, que non vamos deixar que Marta tire moito máis desafío. Engado, por exemplo, pois a proposta, creo que xa saiu, non? A proposta de creación dun consello do, bueno, do Centro de Documentación Sociolingüística, non? Que en aquel momento lle chamamos Arquivo de Planificación Lingüística, engado a creación de materiais, o fondo de información básica, non? Aquel que o plan tipus, aquel plan tipus de Cataluña, non? Que acabamos traducindo nun pequeno artigo que foi naquel momento un éxito porque non había nada así de lectura fácil de atopar onde lle explicaran a un novo técnico ou técnica que era un servicio de normalización de que se ocupaba, como podía traballar, ou diferentes materiais que a partir de aí tamén se foron xerando. Eu creo que aparte, unha cosa que é informal, aparte do encontro que vai engadida en cada asemblea e cada curso e cada actividade que organizamos, porque no café, no encontro informal, é moitas veces onde foron xurdindo ou onde seguen xurdindo as chispas das novas ideas, dos novos proxectos, da colaboración, de tecer rede, de fiar isto que está facendo non sei quen, non sei onde, con aquel outro que tiña unha idea e entre as dúas sai algo moito máis grande. Moi ben, pois paisaron 25 anos deses momentos iniciais que recordábamos e xa para ir rematando, vou vos pedir a todas e a todo, que é o único que está aí, que cunha palabra definades que significa para vos a Acotenol, e falo dun percorrido histórico, non só que significa hoxe, sino que significou para vos tamén o nacemento de Acotenol e un desexo de futuro para a asociación. Comezamos por Marta, veña, andas por aí. Pois para min se cadra colaboración, traballar en conxunto e un desexo, pois seguirmos diría que a mellor que non faga falta pois esa necesidade de traballar en, non sei, eu para min o desexo é continuarmos nesta liña. Afortunadamente coñecémonos dende hai moito tempo, seguimos traballando sendo compañeiras, e que continúa así, ese desexo é continuarmos. Moi ben, Daniel. Gañas e apego. Moi ben, ergueu os sorrisos por aí. Son gañas e o futuro é apego. Moi ben, Daniel. Soco. Rede, que ser rede, que a rede siga sendo cada vez máis tupida. O futuro está garantido, será o apego. Do que non me queda ningún tipo de dúbida das gañas, polo momento, moitísimas grazas por estar aí, a Marta, a Soco, a Daniel, grazas por poñer esas primeiras pedras, facer que se erguera o edificio e por seguir tornando del, a pesar de que a veces o vento acane un pouco de máis. Moitísimas grazas e deixámola aquí. Grazas. Graciñas. A todas.